A Praza de España foi o lugar escollido para celebrar a primeira edición da Feira Gastromar, unha novidosa proposta gastronómica organizada pola Asociación de Empresarios de Ribeira, en colaboración con outras entidades vinculadas co sector marítimo pesqueiro. A finalidade do evento non era outro que promocionar os produtos do mar capturados pola flota local, un aspecto que destacou a propia conselleira do Mar, Rosa Quintana, durante o acto inaugural da feira. Porque si ben nos gusta presumir de que Ribeira é o porto de baixura máis importante de toda a Unión Europea, era lógico pensar que tamén Ribeira debera de facer un acto de homenaxe a todos eses produtos do mar que nos dan tanta sona en todos os países do mundo, pero que tamén temos que darnos un pouquinho a valer e coller esa autoestima de que non hai un peixe que valga máis que outro. Todos os peixes son buenísimos, todos teñen un rico contenido en proteínas, e agora estábamos falando aquí que a uns lle gusta máis o blanco, a outros lle gusta máis o azul, cada peixe ten un sabor distinto, decía o patrón maior de Liño, e iso é así, e esa é a nosa riqueza. Coa proposta tamén colaborou o Concello. Actividades que teñen que levar fora de Ribeira ese nome que temos como a verdadeira capital de a pesca litoral de Galicia. E iso, hoxe, creo que estamos dando un paso máis, por iso eu felicito a todos os que hoxe a fan posible. Entre as especies que puderon degustarse na feira estaban o xurelo, a xarda, o lirio ou o congro, sen esquecer tampouco outras especies con maior tirón, como é o caso do mexillón, a navalla ou a ameixa. Ao mesmo tempo, a cita serviu tamén para promocionar a cociña local. Así programáronse diferentes obradoiros, demostracións e degustacións de receitas elaboradas con peixes e mariscos, incluindo tamén a participación de varios food trucks.